recomendar algunhas escenas de clase. Hola, bons días. Os de primeiro queremos representar algunhas escenas que, lamentablemente, siguen sendo demasiado especiais. Sol! Xa está fea. Esta muller sempre me chama a mí no mellor momento. Que isto está no xente. Pero, aprenda a cociñar dunha vez. Xa está fea. Isto te teño que contar por florito cando digo. Mañá me pago eu. Pois o da cara terei que limpar. Onde se metería isto? Onde estiveres? Onde estaba? Non te foches. Anda, non che leva os teus amigos. Onde está a miña muller? Vale, cariño. Ora, mi vida, que tal? Estaba por más ocupado, non escribes. Como a prime. Xa cenaches algo? Non. Pero de chico íbamos a cenar? Nada. Hola, veño de compras con miñas amigas. Acabo de ver o mensaxe, pero non te pude contestar porque estaba conducindo. Nunca me responden os mensaxes, nunca me poñen chamada. E vin que estabas en línea, ainda por enriba gastando o dinheiro que eu gano. Pero nada. Hola, acabo de ver de compras con miñas amigas. Acabo de ver o mensaxe, pero non te pude contestar porque estaba conducindo. Non pasa nada, porque xa deu que me fixo un trasero. Moitas gracias. Hola, como que querer con miñas amigas? Pero ti, onde vas así? Como estás aí? Pareces unha fulana. Pero nada, vai que cambiar. Hola, como que querer con miñas amigas? Digo, fatal, non te comprei. Moitas gracias. Gusta, se comprei no outro día. Sí, gusta moito. Chao. Ata aquí a nosa representación. Esperamos que as primeiras escenas non se teñan